Ouro Branco, o viño dos viños, o que transformou a paisaxe de Meis e a paisaxe do Salnés, o que trouxo riqueza á zona, un medio de vida para moitos de nós, e o que hoxe nos ten aquí, xuntos, arredor desta praza, festexando o seu éxito. Converteuse no noso sinal de identidade en carta de presentación en máis de 70 países do mundo. E el, o Albariño Rías Baixas. Estamos a celebrar o orgullo de ser de Meis. Estamos celebrando a calidade de uns viños insuperables de toda esta comarca tan fermosísima do Salnés. Estamos recuperando que saímos da pandemia e xa podemos estar xuntos e levantar unha copa e brindar por todas e por todos nós. Estamos celebrando o orgullo dun sector que xenera moita actividade económica, moito crecemento económico, moitos empregos. Estamos celebrando que nos queremos. E que mellor que quererse cunha copa de viño de Albariño nunha terra tan fermosa como Salnés, en un concello tan forte, tan potente e con tanto futuro como é Meis. Esta é unha feira do viño totalmente do coso concello, unha festa do viño na que son bodegas de Meis, son galegas de Meis que están aquí, ou cooperativas da que son, bueno, socios, veciños e veciñas do noso concello. Estamos orgullosos e orgullosas de Meis, que creemos na capacidade do noso concello, e eu creo que esta festa, meus viños, non pode máis que medrar. Así que viva Meis e viva meus viños.